A dermatose nodular contagiosa parecía estar baixo control. En Francia, o país máis afectado, a ministra de Agricultura anunciaba onte que estaba libre de casos activos, pero España aínda segue intentando controlar a expansión deste perigoso virus. E que cando a situación parecía máis calmada, chega un novo positivo. Hai uns días detectouse o virus na comarca fronteiriza catalá do Alto Ampordá, unha noticia que chama a extremar a vixilancia e continuar coas medidas de prevención. En Galicia existen restriccións como a de someter o gando procedente do exterior a unha corentena, pero había optimismo hai semanas tras a retirada de prohibicións como a das feiras de gando. A pesar das cautelas que hai que seguir tomando, porque ao final a enfermedade está aí, pois é un paso adiante. Con todo, novas como a deste positivo en Xirona son un auténtico xarro de auga fría. As restriccións están en vigor ata o 1 de febreiro, pero se a situación non mellora, poderían prorrogarse. Unha dor de cabeza para quen quere mercar fora. Aquí non temos recría suficiente para as nosas explotacións. E para quen vive de vender gando procedente do exterior. Nós estamos prácticamente con unha inactividade casi total da empresa. Como medida preventiva, o goberno está vacinando o gando de varias zonas de Cataluña, Aragón, Navarra e o País Vasco. Será suficiente para evitar novos gromos e dar oxíxeno ás granxas galegas? E outra pregunta que nos facemos hoxe é que ten que ver coa vacina, porque na granxa catalana onde se produxo este novo gromo non vacinaran a eses animais que finalmente tiveron que sacrificar. Bernardo, agora mesmo, como está a situación da vacina? Como se está a inocular no noso país? Pois tendo en conta que nesa granxa de Xirona terán que sacrificar 106 bovinos, o Ministerio decidiu crear unha especie de cinto de seguridade ampliando a vacinación ás comarcas de Navarra, Aragón e País Vasco, sobre todo nas máis próximas á fronteira con Francia e a ese último gromo como medida preventiva. Trátase dunha acción para evitar a entrada e tamén a propagación da enfermidade, non porque haxa gromos nesas zonas. Pero que ocorre con Galicia? Pois a día de hoxe, en Galicia estamos fora desa zona de risco. Non hai casos, nin nas comunidades limítrofes, nin tampouco na nosa terra, ningunha circulación de gando que supoña unha ameaza directa como ocorre no nordeste peninsular. Pero os protocolos europeos son claros, vacínase onde hai risco real, non por sistema. Iso sí, en Galicia non se baixa a garda. Medio Rural confirma que se manteñen activas as medidas de bioseguridade, que as feiras con animais galegos están permitidas e que existe un plan de actuación por se aparecese un gromo. Ademais, a Xunta insiste en que o Ministerio coordine medidas homoxéneas fronte á dermatose, impulse unha vacina de uso preventivo, xa que a actual só se pode inocular nas zonas máis afectadas e que tamén estude a rebaixa da categoría da enfermidade que actualmente está considerada de nivel A, unha das máis graves. Pero o certo é que este foco do que estamos a falar en Galicia desestabiliza de novo a compra de recría e por iso estamos no recinto feiral de Silleda para saber como afecta os tratantes desta volta. Rocío. Pois tratantes e gandeiros volven estar intranquilos, asolagados pola incerteza. Por iso quixemos vir aquí a Silleda, a feira de gando, da José Manuel e Pedrolas. Que tal? Moi bo día, como está? Hola, bons días. Pois mira, estamos moi preocupados por o brote que volveu salir en Cataluña, non nos esperábamos. Como vos caeu a vos este novo foco? Pois como un xarrón de agua fría, porque eso non se esperaba xa. Xa estaban as feiras máis ou menos todas funcionando ben, e saliu non sei se a cousa de aquela maneira, pero bueno. Porque isto, para que o entendamos na casa, para un gandeiro galego, que consecuencias trae este novo foco en Cataluña? Bueno, pois este novo foco pode volver a paralizar as feiras, que despois do que nos está caíndo se volve a paralizar as feiras, non sei que habrá que fazer, habrá que pechar. Incluso a prolongación das medidas. Claro, pues prolongación de... Isto é un... Aquí non se esperaba isto, entonces é a cousa. Claro, e a nós hoxe que estamos aquí na feira de gando de Silleda, eu quería preguntarlle a Pedrolas, moi bo día, como está? Buenos días. Estás a notar xa algo no precio da recría? Como vai? Notase como 100 e pico de euros xa de baixa en cada ternero. Iso é moito, para que entendamos na casa. Moito, pero aproveche que vai ser máis. O sea, que xa estamos en unha situación crítica, pero agárdase que aínda vai a peor. Sí. E este novo foco, Pedrolas, pode supor a conxelación do mercado? Sí, home. A conxelación do mercado, o foco, e aparte, se empezan a importar carne da fora, mercancías da fora, a ver que pasa con nós. Que ben o ves tú.
porque isto, para que nos entendamos da casa, suporía traballar a perdas. Sí, é quen sostén as perdas. Ti ben o ves? E que para rematar, quería preguntarlle, José Manuel, que vai a pasar co mercado, como vai a evolucionar esta situación? Pois o mercado xa cho contou aquí o Pedrolas. Como non cambien as cousas, a recría non sei que non vai poder comprar, porque se veñen produtos de fora, non se vai poder competir con eles aquí. Entonces, é o que se contou o Pedrolas, vai ir todo ao garete, a cerrar. Pois moitísimas grazas por atendernos, xa ven unha situación moi complicada que nos afirma aquí tratantes e gandeiros que pode desembocar no peche de moitas gandeirías.